O país dos mandóns. Había unha vez moi lonxe, pero que moi lonxe, un extraño país. O país dos mandóns. Un país onde, como podedes imaginar, lles gustaba moitiño mandar. Nese país tan extraño sucedían cousas tamén moi extrañas que a xente non comprendía. As nais, as avoas e as nenas só podían facer unha cousa: traballar e volver a traballar na casa. Facían as camas, cociñaban, pasaban o ferro, lavaban a louza, lavaban a roupa, barrían... Todo o día traballaban e non lles daba tempo a divertirse en nada. Non podían saír de paseo, non podían facer gimnasia, non podían ir á piscina nin á praia, non podían ir ao cine nin ao teatro, non podían tocar música, non podían ler libros nin o xornal, non podían ir en bici, non podían facer excursións. Iso non lles gustaba nada de nada. Por iso ás veces estaban tristes e outras veces estaban moi, pero que moi enfadadas. Tampouco os papás, os avós e os nenos estaban felices, non. Non lles gustaba nada non poder ir coas nenas á escola e ao parque. Non lles gustaba nada non poder ir coas mamás e as avoas ao cine. Non lles gustaba nada non poder ir á praia, non poder ir de excursión, non poder ir en bici, coas mamás, coas nenas, coas avoas. Así, no afastado país dos mandóns, ninguén estaba contento. Pois vai a leria de país, decían os papás e as mamás. Pois vai a leria de país, dicían os avós e as avoas. Pois vai a país máis aburrido, dicían os nenos e as nenas. Así que decidiron que era preciso facer algo para mudar as cousas. O primeiro que fixeron foi xuntarse todas e todos na casa de Olimpia. E pensaron, e falaron, ata que Celia e Félix dixeron: non hai máis remedio, non hai outra solución, temos que falar co señor Mandamais. Oh, dixeron todas e todos, co señor Mandamais. É que o señor Mandamais dáballes un pouco de susto. O señor Mandamais mandaba no país dos mandóns, axudado polos seus secuaces. O señor Capitoste, o señor Ameazo, o señor Non se pode e o señor Como eu digo. O señor Quedas na casa, o señor Ti non vas. Entre todos eles fixeron as normas do afastado país dos mandóns. E puxéronse en camiño o día 8 de marzo, nunha longa fila india de pais e nais, avós e avoas, nenos e nenas, que levaban posta unha bufanda lila para que todo o mundo soubese que ese grupo ía en misión especial. Cando chegaron alí, contáronlle ao señor Mandamais e a todos os seus secuaces as cousas coas que non estaban nada de acordo. E todos eles puxéronse moi anoxados e coas caras vermellas de carraxe. Dixéronlle que esas eran as normas e había que cumprilas. Entón Inés tivo unha magnífica idea. Vamos votar o que queremos facer. E votaron. Votaron que todas e todos querían ir en bici á escola, e ao cine, e á piscina e de excursión. Votaron que querían ler libros e o periódico. Votaron que querían tocar a pandeireta, o piano e o violín. Votaron que querían cociñar e pasar o ferro e facer as camas ás mamás e os papás, as nenas e os nenos, as avoas e os avós. Votaron que non querían que mandara o señor Mandamais no seu país e escribiron todas estas novas normas nun papel lila, a Constitución, e asinaron unha a unha e un a un. E pensaron e decidiron que un país no que as nenas e os nenos están contentos, no que as nais e os pais colaboran xuntos, no que os avós e as avoas non están tristes, tense que chamar o país da igualdade.